O arte non ten barreiras. En que momento te saliste el guión? A TIC colabora no último proxecto audiovisual do cineasta Oliver Lache, unha curtametraxe que protagonizan actores do grupo teatral Pincha Carneiros da Fundación ANADE. Dende logo é moi nutritivo, é moi enriquecedor, non? É que son verdadeiramente moi amorosos, non? Dan todo, danse a todo, o entusiasmo, as ganas, a curiosidade. Está sacando deles o seu ser natural. Está traballando con un colectivo, ademais, moi especial en canto a que pues, non ten inhibicións, son moi naturales, son moi afectivos, non teñen remilgos a mostrarse tal como son, porque son transparentes. A TIC participa nesta experiencia na que traballan as ordes de Oliver Lache, profesionais e alumnos da Escola de Imaxe e Son. A Fundación TIC aporta todo o que veñen sendo recursos técnicos, tanto de material como de alumnado. É alumnado de segundo xa, que xa ten unha serie de coñecementos, e consideramos que son bastante autónomos para levar a cabo este proxecto. A realización da curta preparouse coa celebración deste obradoiro que tivo lugar o luns. Coas achegas dos actores naceu a historia que se desenvolve no tren e que se gravou en Lugo e Monforte. É un thriller, é un peli, hai algo de policiaco, hai algo de comedia, hai moito amor tamén. Sí, yo me parece que hago una película esta. A mí me gusta hacer película, nunca hice en mi vida. Un cociñero que se impón ao jefe, que é o amo da casa, impónse a ele e rebélase contra ele. Discutimos a veces incluso un pouco. A curta estrearase o sábado, durante a clausura da Semana Internacional do Cine de Autor de Lugo. Antes, este mércores, Oliver Lache inaugurará o curso na Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC. Porque justo despois te hizo unha sonrisa verdadeira. E ese va a ser el broche, la guinda de la secuencia.